Imos ca información deportiva. Galicia acollerá catro etapas de la Vuelta femenina. A carreira arrancará o 3 de maio en Marín e levará o pelotón por varias localidades galegas antes de rematar en Asturias. A comunidade galega terá un papel protagonista na próxima edición de la Vuelta Femenina, xa que acollerá catro das sete etapas da competición. A presentación oficial da carreira tivo lugar en Ribeira, onde se anunciou o comezo da proba, que será o 3 de maio en Marín e rematará o día 9 do mesmo mes coa ascensión ao mítico Alto de Langliru. Pues la verdad es que estamos encantados con que vuelva, estaremos encantados con que nunca se vaya de Galicia, ¿no? Es verdad que en Galicia se respira ciclismo por los cuatro costados, ¿no? Hay gente continuamente practicando ciclismo en nuestras carreteras y además, cada vez que hay una prueba ciclista, pues podemos comprobar cómo la población y la gente en todos los ayuntamientos se vuelca para poder animar y ver a los ciclistas, ¿no? Y eso nos llena de orgullo. Tenemos tres de los mejores equipos españoles élite sub-23, tenemos una participación de la Vuelta en los últimos años, ha estado en más de 20 ocasiones en Galicia, esas cuatro etapas en el 21. A primeira etapa sairá de Marín e pechará en Salvaterra de Miño, cun percorrido de 113 km que pasará por localidades como Bueu, Cangas, Moaña ou Ponteareas. A segunda xornada disputarase entre Lobios e San Cibrao das Viñas, cun trazado de 109 km marcado polas continuas subidas e baixadas características das estradas galegas. A terceira etapa levará as ciclistas desde Padrón ata a Coruña, nun percorrido de 121 km que atravesará concellos como Negreira, Santa Comba, Carballo ou Arteixo. E Galicia despedirase da carreira coa cuarta etapa, entre Monforte de Lemos e Antas de Ulla, de 115 km e con dous portos de terceira categoría. Yo creo que los ciclistas, cada vez que vienen y que participáis en alguna de las pruebas, yo creo que os subís a la bici o se suben a la bici y yo creo que disfrutan, ¿no? Primero, porque técnicamente hay siempre recorridos muy buenos, porque es muy difícil incluso repetir, ¿no? Aquí hay una variedad de recorridos enormes y además yo creo que acogemos en general a todo el mundo, pero sobre todo en las pruebas ciclistas acogemos a la gente gustosamente. Yo creo que hay algo que marca en Galicia, que es que la gente se siente muy bien acogida en Galicia, los tratamos muy bien y ese binomio de este deporte épico y ese trato que tenemos los gallegos hacia los deportistas, yo creo que es esa marca, ¿no? Esa Galicia calidad de la que nos gusta hablar. Despois destas xornadas, a carreira continuará por León e Asturias, ata rematar coa etapa reíña no Langliru, un dos portos máis duros do ciclismo, que se ascenderá por primeira vez na historia da rolda feminina.